Ola, boas. Vai un vídeo reexplicativo outra vez, porque moitos estades facéndome rítmica, eu o que buscaba era que vos empezarades a ter unha aproximación a facer acordes arpexados no tema famoso da insua, vale? Así que imos miralo agora dende outra perspectiva, eu creo que así vamos a oides a entender mellor. Seguramente o expliquei dunha toma moi lonxana para mirar os arpexios é mellor ter unha cámara que este máis próxima. Entón, a ver se así o conseguimos. O que temos que facer neste tema é xogar moito con dous movimentos, vale? Os movimentos sempre son os complicados, son os movimentos de volta cando baixamos no arpexo. O arpexos funcionaría así, mirade. Da, ta, ti, te, vale? Sempre con alzapúa, é dicir que baixo e subo. Pico, te, ta. Pero necesito dous golpes máis. Taca, ti, ta, to, que, vale? Ta, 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 ti, to, te, to, ta, ti, ta, to, te, vale? Entón, necesito dous golpes máis. Esos dous golpes máis van a xogar entre as cordas cuarta e terceira ou entre terceira e segunda, dependendo do acorde, porque saberedes que hai acordes que mola que este en cuarta, terceira, e hai outros acordes que mola que este entre segunda, terceira e segunda, vale? Entón, vimos con isto. O sea, o movimento é así. Pasamos xa da armonía, bueno, pasamos da armonía non, pero xa non é necesario que miredes a armonía, que xa sabedes como é, os acordes como van, vale? Son moi facilitos a primeira parte, que é re, la, sol, disminuído, vale? Do sostenido. Entón, isto iría así, a ver se se mira ben. E ora neste, vale, vou volver a repetir. O que estou facendo é irme aquí, ta, ti, to, te, to, ta, vale? Aí teño os 1, 2, 3, 4, 5, 6 golpes. E sempre fago 1, 2, 3, 4, 5, 6, vale? Con estas dúas cordas aquí. E agora, cuidado aquí. Aquí mola que estén estes, no, ao final aquí nestas dúas, vale? Moi bonito así, máis que así, mirade. Está ben, pero mola. Moito máis aquí, repatando nestas dúas. Vale? Repito os movimentos. 1, 2, 3. Os 4 primeiros sempre son iguais, sempre hacia baixo. E o que cambia é aquí, que en vez de ir a esta, a máis grave, vamos a anterior. Vale? Entón, vale? Despois hai unha cousa, a xente cando está tocando non é tan exacto, o sea, moitas veces mete dobles cordas e cousas así, pero o guai é que o estudiades limpio e despois xa iredes metendo doble corda. Despois vos fago o vídeo da segunda parte, vale? Veña, aí vai esta para practicar.